No discurso que elaborei quixen facer primeiro unha loanza da importancia da literatura, da importancia das palabras nas nosas vidas. Eu sempre creo que é como o ADN da humanidade, e logo despois quixen facer unha reivindicación da literatura galega e dos escritores e escritoras que traballamos en galego nestes tempos difíciles que estamos a vivir. Lua do Senegal é un dos libros meus que eu creo que teñen máis carga emotiva. É un libro sobre o tema da emigración que eu quería tratar desde había moito tempo, e neste caso escollín contar a emigración non desde o punto de vista sociolóxico, senón desde o punto de vista, digamos, emotivo, do sufrimento que supón irse do teu país e trasladarte a outro país no cal todo é diferente. O título de Lua do Senegal é porque é o único que atopa en común a rapaza senegalesa cando chega a Vigo, da realidade que deixou e da realidade nova, é a lúa que brilla no ceo polas noites.